A verdade que por unha banda estemos falando de que nos custa chegar a fin de mes e que hai xente que ten moitos traballos e ao mesmo tempo moitos empresarios se queixen de que literalmente non atopan xente para traballar. Faltan traballadores. É a mesma mensaxe que se escoita dende diferentes sectores que reclaman que non atopan man de obra. Esta tendencia lévase nunha realidade dende hai meses e non hai ningún que se libre. Un exemplo claro é o da construción. Fomos chamando xente, pero esa xente ou non valía ou, bueno, quería xa cobrar o ouro polo mouro e non pode ser. O sector do transporte non queda atrás, onde ata teñen vehículos parados porque non hai que nos conduza. Tuvemos que comprar furgóns fai 3 anos porque non hai persoas capacitadas con carne de camión. Hai quen incluso ofrece vivenda incluída para traballar na hostalaría, como é o caso de José Luís. Creo que é algo moi interesante, cos problemas que hoxe en día de alquiler, de vivienda, pois aquí na parte de arriba teñen as habitacións as camareras, e, bueno, creo que ofrecemos unhas moi boas condicións e, ainda así, pois costa traballo encontrar xente que queira vir ao rural. O principal problema é a falta de relevo e traballadores máis novos que dean continuidade aos traballos, tal e como apunta Rodrigo, que leva anos sendo fontaneiro e que ve que agora non hai xente nova interesada. A xente nova está tirando polas novas tecnoloxías, teñen outras inquietudes que non tiñamos nós de cando éramos máis cativos, de querer facer cousas porque vías a teus pais e tal. Como consecuencia da falta de man de obra e a alta demanda deste tipo de traballos, son moitos os que non dan abasto, e iso tamén acaba repercutindo nos prezos ao dispararse os tempos de espera. Ti sabes que un bo albañil, ti vas a esperar por el para que che faga un baño. Segundo distintas estimacións, Galicia podería ter entre 11.000 e 20.000 vacantes difíciles de cubrir nos próximos anos. Un desafío que xa non afecta só ás empresas, tamén condiciona os servizos, os prezos e o crecemento económico da comunidade. E a gran pregunta é, que é entón o que está pasando? Estamos ante un problema estrutural? Saúde ao noso compañeiro Pepo Suevos, non hai xente para traballar. O caso, querido Óscar, é que hai moitos sectores onde falta persoal, non? Falta persoal e son datos sorprendentes que penso que vos van sorprender a todos na casa porque moitas veces pensamos que non hai traballo, pero sí que é certo que hai determinados postos de traballo que non se cubren. Ao remate de 2025 quedaron sen cubrir case 12.000 vacantes laborais nas empresas galegas, segundo o Instituto Galego de Estatística. E a industria busca soldadores, caldeireiros, electricistas ou mesmo técnicos de mantemento. Na construcción, por exemplo, precisan albaneis, fontaneiros ou electricistas, seguro que vos pasa tamén a vos na casa. E faltan profesionais tamén no transporte, na logística, especialmente condutores de camión, xa falamos moito tamén no programa, autobús e tamén os carretilleiros. Tamén na hostalería. Ten dificultades para topar persoal. Este verán poderían facer falta arredor de 14.000 camareiros en Galicia. Case nada, a máis de cociñeiros e persoal de sala que suma máis xente para a hostalería. O gran reto segue a ser conectar esas ofertas coas persoas preparadas para ocupalas. Porque o sector da limpeza, por exemplo, dá emprego a máis de 20.000 persoas en Galicia e afronta un verán de máxima demanda, Alba. A este sector xúntase nesta época a limpeza de pisos contratados durante todo o ano, a limpeza de pisos turísticos, de pisos de estudantes, de cristais, de proxectos de fin de obra e por iso esta mañán estamos con Arancha, traballadora dunha empresa de limpeza. Temos a Ana xa detrás facendo todas as labores, que non perda ningún minutiño, porque, Arancha, é certo isto de que tedes que rexeitar traballos por falta de persoal? Totalmente cierto. Llevamos una temporada que tenemos ya que cancelar trabajos o incluso dar presupuesto y al final el presupuesto no lo llegamos a aceptar porque al final hay una falta de trabajador y de trabajador específico de este sector muy complicada. Claro, falamos de que o verán é a época de máximo traballo porque tedes unha chea de cousas. Se nos juntan muchas cosas, se nos junta que al final es época de verano, las piscinas empiezan a abrir, son 4 meses de temporada, se nos junta con los pisos de estudiantes que son los próximos meses, se nos junta con pisos turísticos, pequeños hoteles que aquí estamos en Santiago y hay mucho pequeño hotel, hay mucho piso turístico. Es una combinación que al final nos lleva a que necesitamos trabajadores constantemente y en verano nos es complicado encontrar.
Neste caso temos a Ana traballando as nosas costas, pero atopar xente como ela é bastante difícil, porque vostedes atopado con todo. Nos tenemos encontrado con muchas cosas interesantes. Nos tenemos encontrado con los típicos, ¿no? Que son que al final una persona llegue tarde o que al final no cumple el trabajo, pero después la cosa se puede llegar a agravar incluso a personas que han venido pues, en estado de embriagadez, han venido totalmente borrachos, no han aparecido, muchas cosas, la verdad. Falta de persoal, falta de compromiso e iso que estades xa pagando por riba do convenio incluso para ofrecer pois o mellor posible. Intentamos ofrecer las mejores condiciones posibles porque al final el sector de la limpieza, igual que el sector de la hostelería, lleva muchísimos años con una gestión complicada. Nosotros lo que intentamos es romper con esa gestión, gestionamos la empresa como si fuera para personas efectivamente humanas y no solamente trabajadores y damos las mejores condiciones posibles. E Arantxa, por facernos unha idea, cantos traballadores precisaríades este verán? Este verano necesitaríamos meter en plantilla por lo menos 6-7 trabajadores, dependiendo un poco de las necesidades de la empresa. Es lo que te comentaba, a mayor proyecto, Pois moitísimas grazas, Arantxa, por atendernos. Aí quedan as súas palabras ao sector da limpeza, desesperados por atopar persoal durante o verán. Grazas, Alba. Claro, como nos explicamos, Miguel Anxo, este paradoxo? É dicir, por unha banda non chegamos, por outra banda non se atopan profesionais. Son traballos, son mellor moi esclavos, moi duros e relativamente pouco pagados, entonces normalmente non son moi atractivos. Pero cuidado con isto, son os traballos que teñen futuro, a inteligencia artificial non vai poder con eles. O mellor vai poder con traballos, a inteligencia artificial vai acabar con traballos moito máis técnicos e con estes tipos de traballos non vai poder con eles. De momento. Entón, eu creo que é unha boa opción de futuro. Pero eu o que me pregunto é, aínda que non teñan condicións moi ventaxosas, é iso ou non ter traballo, a xente... Sí, bueno, porque por eso é unha cousa extraña, porque hai 2 millóns e pico de persoas apuntadas no desempleo, efectivamente, pero a mellor teñen outro tipo de cualificacións, ou esperan outro tipo de empleos, non? Ou esperan que mellore atopar a traballo no seu. Tamén pode haber moitos casos de exceso de cualificación, etc. Así que creo que o sistema educativo mellor está mal dimensionado, mal adaptado, digamos, ás necesidades das empresas. Claro, persoas con estudios universitarios a mellor ese tipo de traballos non os queren facer, pero é que en España estudian case 50% dos jóvenes desa corte de idade. Entón, claro, normalmente despois non queren acceder a ese tipo de... E ollo con iso porque son eses traballos, sí, Patricia, que son os que non serán sustituídos pola inteligencia artificial en ningún caso. Claro, pero esos traballos, para leválos a cabo, tes que ter unha mínima cualificación. Eu mañá non podo ser albanel, nin fontaneira, nin carpinteira. Por eso, precisamente, non hai man de obra, hai moita xente no paro, pero porque non ten esa mínima cualificación para acceder a esos traballos. Eu penso que o modelo educativo está mal enfocado e mal orientado. É iso que hai que cambiar.